Enredos patrocina este espacio. Benvidos a unha nova edición do Xornal Escolar. Chegou o frío, pero nós ímonos meter ao quentiño do Colexio Padre Feijóo Zorelle. Alí imos facer unha viaxe imaginaria ata Peniche, sí, un lugar con calor, con olas e moito surf. Acompañádenos. Erasmus Plus é un programa que permite intercambios de experiencias entre diferentes escolas europeas. Entón, ás veces viaxamos os profes e ímonos formar, facer cursos a outros países ou visitar escolas de onde pois importamos boas prácticas, vemos como traballan alí, coñecemos outras experiencias educativas e logo tamén nos permite mover alumnado. Entón, cada ano na nosa escola seleccionamos a un grupo de estudiantes que teñen a sorte de viaxar a outra escola de outro país. Como ti decías, o ano pasado visitamos un instituto de Roma e estuvo xenial, pero este ano temos moitísima máis suerte, porque vamos a Peniche, que ten playa. Entón, bueno, eu penso que inda que sea Portugal, é unha sorte, ademais, en maio. A selección baséase nos socios que temos. Dicir, Erasmus Plus non financia excursións, non son proxectos educativos. Entón, nós botamos un ano colaborando coa escola, realizando proxectos con iles, recibimos a súa visita, entón agora nós devolvémoslle non esa visita, coñecemos a cidade e traballamos na súa escola. Entón, bueno, pois xa non é tan, xa é máis doado. Eu penso que recibir profes e alumnos pois é unha das mellores cousas que ten este programa. Non só viaxar, senón que tamén a nosa escola se abre pois a diferentes países e a outras persoas. E iso é algo que che abre a mente a ti como profe, que tes que preparar actividades noutros idiomas, que os nenos teñen que desenvolverse en inglés ou en portugués ou en castrapo ou no que poidan, non? E os nenos levaron, a verdade, que moi boa impresión. Normalmente sempre marchan tristes porque queren estar máis tempo, además fanse pois amigos, non? Son convivencias todos os días, comen xuntos, entón, ao final, pois é unha experiencia moi bonita. A viajar a otros países, aprender cómo enseñan en otros centros y cómo viven otros niños. A Peniche es un sitio muy turista, es para surfistas y tal, y nos hace ilusión pasarla bien y conocer otras culturas y otra gente. Pues muy bien, porque había una de ellas que entendía el castellano pero no lo hablaba, entonces era más fácil comunicarse con ellos. Nos habla y nos explica todo el presupuesto y prepara lo que vamos a hacer, básicamente. Que haga calor, ir a la playa y el surf. Estudiar también, sí, y aprender cultura, y sí. As actividades que nos propoñan, bueno, facer amigos. ¿Tú has ido a Peniche, Victoria? Nunca fui, pero me parece una gran oportunidad. Bueno, yo creo que no me va a costar tanto el idioma porque en sí ya hablamos gallego y creo que no va a costar tanto. A mí me gustaría muchísimo hacer surf. Hice una vez, pero fue hace mucho y no me acuerdo y creo que me va a gustar. Pues yo he estado en Lisboa, pero nunca he pasado por Peniche, entonces pues sí tengo ganas de ir. Bueno, pues a mí me apetece muchísimo hacer surf, a ver si aprendo algo. A mí también me apetece, pero me da miedo. A mí me apetece conocer a gente nueva y, bueno, y hacer amigos. También quiero ir a Lisboa porque vamos a ir de paso, entonces, bien, está bien. Y lo que también me parece muy interesante y eso es conocer cómo enseñan en otros centros y eso. Sí, porque nos habían dicho que en educación física enseñaban surf, a lo mejor estaría guay. También es interesante aprender de su gastronomía y probar. E como sempre nos gusta ler, en estes días de frío, de sofá e manta, que tal se o acompañamos dun bo libro? Vela aquí un par de suxestións. Soy la responsable del programa Plan B en este centro. Por primera vez el año pasado, pues, entramos en este programa y gracias a él, gracias a la Xunta de Galicia, hemos renovado toda la biblioteca, como podéis observar, hemos renovado libros, hemos empezado con el programa de préstamo y todos los niños se animan a leer y la verdad que me parece que es una actividad súper interesante dentro del colegio. Los libros son desde infantil, primaria y secundaria. Hemos renovado todos los libros, aparte de todo el mobiliario del colegio, gracias a la subvención de la Xunta y al programa Plan B. Les encanta, quieren subir, quieren ir a la biblioteca, hacemos actividades todos los trimestres, todos los cursos, en todas las asignaturas. Es multidisciplinar. Pues, por ejemplo, el cuentacuentos de los niños mayores a los niños pequeños. Les encanta, hacemos también sesiones de teatro y ahora tenemos la 12 edición del Festival del Libro que vamos a hacer aquí en el cole y que también la biblioteca tiene un papel muy importante. El programa es para eso, para que los niños entiendan que la lectura es importantísima dentro de la educación. Hola, me llamo Eva Sandín Novoa y voy a recomendar este libro que se chama O neno do pixama de rayas, que conta unha historia que un neno que se chama Bruno pois múdase porque o seu pai é oficial nazista. Bueno, ali nese lugar pois coñece a un neno que se chama Samuel, bueno, está nos campos de concentración. Bueno, ao final acaba moi triste porque os dous acaban morrendo, pero bueno, a min gustoume bastante e recomendo porque fala da amistade e tamén fala da guerra, e así podemos aprender cousas que sucederon no pasado. Ola, chámome Alexandra González López, son alumna de primeiro da ESO do Colexio Padre Feijóo Zorelle e hoxe vou recomendar este libro que acabo de ler recentemente, que se chama Enigmates encerrados en clase e trata dun conto que ti tes que ir resolvendo enigmas para saber onde continúa o libro. E a min gustoume porque te mantés entretenido moito tempo. Agardádenos un minuto, que xa regresamos.